Santi Xosé Uxío Liberdade. Defender a terra non é delito. Defender a terra non é delito. Liberdade independentista. Esa é a súa democracia. Esa é a súa democracia. Esa é a súa democracia. As informacións das que dispomos sobre as detencións de Santi e Xosé son que foron detidos a xoves Xosé e sábado Santi, que foron detidos en canto facían vida normal, un Xosé nunha carpintería cando se dispuña a comprar unhas tabas para facer un armario, e Santi en canto disfrutaba de uns momentos de amizade, de tal, con amigos e coa compañeira. Foron detidos, levados primeiramente á comisaría, despois foron pasados ao xulgado para facer uns trámites, foron a seguir levados ao cárcere de Teixeiro, que é onde permanecen no módulo de ingresos. Ainda non están clasificados, ainda non teñen clasificado o grau, nen un módulo asignado. Contamos con que polo menos este mes ou estes 2 próximos meses fiquen en Teixeiro. Habemos de facilitar os enderezos cando se concreten que módulos ingresan. De todo xeito se lle pode escrever o módulo de ingresos. Entón, iso, facer un chamado para que todos e todas mostremos a nosa solidariedade, o noso apoio aos compañeiros a través dunhas letras, que é a forma que se pode facer nestes momentos. Bueno, agradecervos a vos, tamén a vos ás veces tamén parece que valentía, non? Porque cada vez temos que enfrentar actos que son totalmente pacíficos, actos que son de pura liberdade de expresión, como podemos ver hoxe, como levamos visto moito tempo e cada vez seguramente vexamos máis, nos vemos acosados e intimidados por estes fascistas que van uniformados e que están enviados aquí por Antón Louro, delegado do goberno, e polo seu xefe Rubalcaba. Bueno, e máis nada, que continuemos todos na luita e... ¡Viva Galiza Freire! ¡Viva! ¡Viva Galiza Socialista! ¡Viva!